el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. O Concello da Estrada recibirá mañá, además do equipo redactor, o documento definitivo do Plan Xeral, que inclúe as alegacións e correccións aprobadas nas comisións municipais de urbanismo celebradas recentemente. O Parlamento insta a Xunta de Galicia, logo de aprobar unha proposta de José López Campos, a que se clarifique a situación actual do centro ictioxénico, así como a súa titularidade. Pedir para o municipio da Estrada unha autovía tan relevante como a autovía de Santiago da Estrada, bueno, pois para que teña 300.000 euros, que sean un pouco sinceros e que digan, non queremos facer nada, non tenemos nada, este ano non queremos facer nada na Estrada, porque o mínimo que nos lle poñemos para este ano son 1,5 millóns de euros, 1,5 millóns de euros. A Mesa Local contra a Violencia de Xénero manterá unha nova reunión o próximo martes 23 ás 10 da mañá. Neste encontro participarán por primeira vez dos representantes da comunidade educativa, postos que serán cubertos de xeito rotatorio conforme acordado a principios de outubro. Si con tu salud no te la juegas, ¿por qué no recuperas el respeto por tus ojos? Federópticos, tus centros de salud visual. Ven al líder en progresivos. Federópticos Fondevila, Plaza Galicia 12, a Estrada.